Entón, a primeira novedade é esa, que o concurso A túa cara soame este ano ábrese a participación do público que pode participar. Vamos a dar ata un máximo de 10 participantes que teñen que suxerir, digamos, as dúas cancións para que os músicos podan interpretalas e terán que anotarse pois nun número de teléfono que é o 673-530147 ou enviando tamén un correo electrónico a biblioteca@cambados.es. E despois a outra novidade, con respecto tamén aos anos anteriores, é que o concurso de comparsas ímolo facer no Auditorio da Xuventude. Entendemos que, pola experiencia de anos anteriores, tanto cando se fixo na Praza de Alfredo Brañas como no Salón Peña, non se percibían ben as letras, porque hai, digamos, moito ruído. En cambio, o auditorio permítenos cunha acústica, non? E que digamos que a xente, co público sentado, poder valorar máis, darlle algo máis de nivel ao concurso